actividade de control. Non hai rogos e preguntas. Creo que o reglamento de funcionamento indica que antes dos rogos e preguntas habría que falar das mocións urxentes ou presentadas, non? Antes dos rogos e preguntas. Bueno, pois entonces tratamos as mocións de urxencia primeiro. Tratamos a urxencia das mocións. Hai dúas mocións presentadas de urxencia. A orden me parece que é non sei cal é o orden. O orden debe ser primeiro a do BNG, non? Bueno, pois aunque temos aquí un escrito dicíndonos cal é os motivos, vamos a deixar que nun minuto defenda usted a necesidade da urxencia desa moción. Ustedes, o portavoz do bloque, non sei como vai ser. Sí, intentarei ser breve, o máis breve que poida. Presentamos esta moción no día de onte, por vía de urxencia, porque nos vimos obrigados a facelo desa maneira. Usted justifique a urgencia que é por que estamos. Porque senón non vamos darnos conta se é urgente votar esta moción ou non. Se non nos justifica a urgencia e nos dice que non presentou todo o demais, eso non nos importa moito. O que nos importa é saber se é urgente ou non é urgente, tratala hoxe. Eso é, como dice a palabra. Señor Alcalde, se teño asignado o uso da palabra, quero facer o uso da palabra, precisamente. Non podo facer unha argumentación se estou sufrindo interrupcións cada pouco. Sí que pode, que está agora no uso da palabra. Pero os debates dirigen ao alcalde. Espero non ter interrupcións cada 5 segundos. Está claro eso, verdad? Perdón? Está claro que os debates os dirijo ao alcalde, ou eso non ten claro tampouco. Sí, pero espero que cando se me asigna o uso da palabra poida facer uso dela. Por eso vai a facelo agora. Vale. Dicíalle, presentamos esta moción no día de onte por vía de urxencia porque nos obrigaron a ilo, porque nos vimos obrigados a facer isto. E, por tanto, que temos que explicar o porqué de utilizar esta vía. Esta moción foi registrada en tempo e forma o día 19 de febreiro deste mes, xunto a outra que xa pudemos debatir no pleno de hoxe. As dúas estaban registradas perfectamente antes da conformación da orde do día deste pleno, antes da celebración da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e antes da conformación da orde do día da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. Porén, o alcalde decidiu que unha das nosas mocións non debía estar na orde do día da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. Decidiu de maneira unilateral. Das dúas escollidas, das dúas presentadas, escolleu unha, sin preguntarnos sequera, meteu na orde do día da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, insisto, sin consultarnos. Non é a primeira vez que sucede isto xa sucedeu no pleno de decembro, como recordan, malia que se pediu o uso da palabra para defender a urxencia desa moción de maneira oral antes dos rogos e preguntas, pois tampouco se nos permitiu defender a urxencia nese momento. As compañeras e compañeros, por tanto, do pleno non tiveron acceso a esa moción, non era a nosa pretensión que isto se debatira desa maneira. A cidadanía a que nos representamos, guste ou non guste, non tivo uns representantes que puderan facer exercicio dos seus dereitos como tales e lesionanos os nosos dereitos fundamentais como concelleiros ou non incluir esta moción. Remato xa con dúas reflexións. A primeira é de corte xurídico. Incluso aquelas potestades que son discrecionais na administración teñen control. Unha persoa non pode facer o que queira, cando queira e como queira dentro dunha administración. Hai elementos de control. Un deles os elementos reglados. Esta nación tiña que estar na Comisión de Asuntos do Pleno e outros dereitos fundamentais. Insisto, guste ou non guste, nós como concelleiros temos dereitos fundamentais e un deles é o de representación política. A segunda reflexión, e con isto xa remato, é de corte político. Nun Estado social e democrático de dereito, quen actúa como quere, cando quere, sen ningún tipo de control, ten dous nomes posibles. Ou é un tirano ou é, en todo caso, un cacique. Veremos en que situación estamos neste Concello de Outeiro de Rei. Nada máis. Bueno, ao final, como sempre, que fan algún teatro deste tipo, porque é o que está facendo realmente, non nos dixo nada, absolutamente nada, de por que era urgente presentar esta moción. Non nos dixo absolutamente para nada. Realmente non nos dixo nin que tipo de moción era. La temos aquí, pero nin debe ser moi urgente, nin debe ser moi importante, porque o único que busca é un pouco divagar e enredar, fundamentalmente eso. E ao mellor tratar os demais do que a ustedes lles gusta facer.
Pero, bueno, como eso realmente é unha cuestión, nosotros evidentemente respetamos a xente que ustedes representan, nosotros respetamos absolutamente a todos, aunque señan minoría, os respetamos igual. Ustedes a veces non respetan nin a maioría. Evidentemente, deberían ir dando conta, porque vez tras vez lle sucede o mismo. Van desobrados e acaban sempre na mesma situación. Sempre acaban na mesma situación. Pero, bueno, como ese é un tema político, a mí tampouco non me preocupa, e, desde logo, nos vai bastante ben a nós, e a ustedes tamén lles debe ir ben. Porque siguen na mesma línea, entonces, ben para todos. Realmente, eu, cando puxen unha moción no orden do día, simplemente seguín o orden que estaban presentadas. Cando alguén presenta varias mocións, pois pode pedir un orden. Se o pide, nosotros vamos a respetar, xa o anuncio tamén. Presenta varias mocións para un pleno e nos pide cal quere que seña orden, nosotros llevamos a respetar o orden. Porque a nosotros non nos preocupa debatir calquera moción que ustedes presenten. Evidentemente, a debatiremos no momento que toque, sin ningún problema, e polo orden que ustedes queiran. Pero como non nos pediron ningún orden e hai un orden de registro, pois polo orden de registro metemos a primeira que tiñan posta. Entón, polo tanto, eu considero que esta moción non debe ser urgente, e non debe ser urgente porque eu polo menos non lle escoitei a usted dicir ni siquiera que tipo de moción era. Non debe ser urgente porque o motivo polo que o contido da moción a mí tampouco me parece urgente. E non vou entrar se é importante ou non que eso, se algún día traen e chega a ir a este pleno, pois xa debatiremos se o consideramos importante ou non esa moción e o que tratan nela. Pero neste momento non estamos neso, estamos simplemente na urgencia. E como usted só quere divagar, e eu creo que tamén quere demostrarnos que como é jurista, pois que nos ten que explicar a nosotros como funciona. Eu xa lle dixen noutra ocasión que aquí viñamos a facer política e non a discutir de jurisprudencia. Usted utiliza os seus conocimientos e os seus medios como queira, pero nosotros vamos a seguir facendo política como fixemos sempre, que é un pouco po que estamos e é po que representamos a maioría unha maioría moi importante deste Concello, e polo tanto non vamos a deixar a facer deixación de funcións. Nosotros a ciudadanía deste Concello nos encarga que gestionemos este Concello, e o gestionamos, por suposto, dentro da legalidade, e así é como facemos. Por lo tanto, vamos a pasar a votar a urgencia desa moción que eu non sei se os concejales a viron antes, pero realmente, polo que usted nos dixo, non sabemos de que se trata. Votos a favor da urgencia da moción? 4. Votos en contra? 9. Por non considerando urgente, non a podemos debatir neste pleno.